Investigan o incendio da lancha que ardeu no porto de Camariñas esta fin de semana. Dase por feito que o lume foi intencionado, non se sabe o motivo. O armador presentou a denuncia esta mesma mañá na Garda Civil. Aínda cheira a queimado e non é para menos porque as lapas cebáronse nela. Ardeu en 3 tempos. Según me dixeron que ardía ás 3 da mañá. Viñeron bomberos a apagarno, e despois apagaron e despois aí ás 10 da mañá outra vez. Tiveronme que axudar con outra embarcación a remolcala para esta rampa de aquí e todo. Trouxámola para o náutico e revivou outra vez no náutico aí. 3 veces que revivou, non se apagaba. Levaba un mes amarrada a porto como o resto da frota, descártase un accidente. Sola non arde. Se non lle mete lume non arde. Isto tuvo que, non sei. A Policía Científica buscará restos dun posible acelerante, pero de por sí o propio material do casco. Ser fibra, como este acante, planta seguido. A pé de porto falase, sospeitas, especúlase cunha posible vinganza, cun axuste de contas, porque a lancha tamén é propiedade dun dos coñecidos como Ximelgos de Carballo, dous irmáns que estiveran relacionados con narcotráfico, pero quen se fai cargo dela. Aquí non me van nada. Agora non teño nem moitos inimigos nem nada. Agora bastante ben con todo o mundo. Andaba as nasas e o palangre, a baixura en xeral, pero sobre todo o polvo. Contaban con poder volver ao mar en canto calmara o tempo, pero non vai poder ser. É un golpe duro. O motor foi feito de novo, a electricidade foi feita de novo hai 2 anos tamén. Estaba prácticamente toda noviña. Estiman as perdas nuns 100.000 euros.